Boas, youtubeiros. Vou cambiar o filtro de habitáculo dun coche, non? É unha operación moi sinxela, o filtro filtra o aire que entra no noso habitáculo do coche, o que respiramos nós cando conducimos, a nosa familia, vai collendo bacterias e porquería, entón é moi recomendable cambiar o filtro, non? Un Chevrolet Lacetti, temos aquí o filtro. Moi recomendable e necesario porque notaremos que o aire acondicionado nos vai enfriar mellor e o desempañamento dos cristais do coche vai ir moito mellor. Ademais, non respiraremos as bacterias e a porquería que vai acumulando o filtro. Instruccións do coche, no noso caso, nos din onde está o filtro de habitáculo. Imos ter que, primeiramente, desmontar a guanteira. Imos ter uns tornillos que suxeitan aquí na parte superior da guanteira. Aí, tres. E dous tornillos que suxetan aquí na parte inferior. Son tornillos de estrela. Se están quitados os tornillos de estrela, quitamos. A guanteira xa enteira. Cada guanteira enteira xa podemos apartala para ter máis espacio. Unha vez temos o coche sin a guanteira posta, o que vamos a quitar o filtro. Para quitar o filtro está aquí. Ellos teñen dentro tamén unha estrela. Entón podemos aforxelos co estrela. Quitamos os 4 tornillos. Vale. Que non os perdamos. Podemos quitar esta tapa. Debaixo desta tapa é onde temos o filtro. É moi importante que vexamos o sentido en que está, vale? Para polo filtro novo no mesmo sentido. Entón, para quitarlo, con cuidado, vai baixando. Vai saindo. Vemos o sentido e vemos todo. E estaba así colocado. O novo non é exactamente igual, pero mentras ese é das mesmas dimensións, que unha de competencia e outro é original, pero vai en o aire entra por un lado e sai por outro. O aire ven neste sentido. Vemos aquí os restos de follas ou de o que sexa que vai retendo o filtro. Entón temos que polo no mesmo sentido, vale? Vemos aí en inglés o sentido do fluxo do aire que ten que ir hacia ali. Entón esta parte que coincide con donde teníamos a parte co máis sucia. Entón, temos que metelo. Entón, para metelo, o colocamos e que entre pola rendixa que estaba o filtro antigo. E imos con suavidade metendo o filtro. Pois agora xa só queda poñer a tapa e atornillala. Poñemos os tornillos, que son todos iguais, con cal non é difícil. Xa están postos os 4 tornillos. Vemos que queda todo firme, que non este solto. Aí está o filtro antigo. Moitas porquería e bacterias que estábamos respirando. Tamén hai filtros que teñen filtro de carbono, entón, polo menos, os olores non o retén mellor. Queda poñer a guanteira, que é moi sinxelo. Son 3 tornillos aquí arriba e 2 aquí abaixo. Previamente conectaremos os 2 conectores eléctricos. Un o da luz e outro o de interruptor de cando se abre ou pecha a porta da guanteira. Entón, colocamos a guanteira no seu sitio e logo teremos que atornillar simplemente os 5 tornillos que suxeitan. Van 3 na parte de arriba e 2 na parte de baixo. Esperamos que vos gustara o vídeo e que os resultara interesante saber como se fai o cambio do filtro do habitáculo do coche.